A 19ª edición da Mostra de Curtas de Noia ven cargada de importantes novidades. A cita, unha das máis importantes a nivel nacional, desenvolverase do 30 de novembro ao 8 de decembro. O certame, na súa sección oficial, presentáronse unhas 1.300 curtas, das que foron seleccionadas un total de 40. Delas sairá a gañadora, que entrará directamente tamén na final dos premios Goya. Más de 9.000 euros en premios, donde, ademais, cabe destacar que pensamos que estes 2 últimos anos estamos tendo unha maior afluencia de número de curtas desde que o gañador deste certamen pasa directamente a ser seleccionado para os premios Goya. Como nas últimas edicións, a cita servirá tamén de estrea, neste caso para a presentación nacional de Pequeñas Coincidencias, a nova serie de A3 Media. Este ano teremos Pequeñas Coincidencias, que é unha serie de A3 Media que, ademais, será emitida nun monstro que agora mesmo é Amazon, que, ademais, nós queremos aproveitar. Está invitado o director xeral de Amazon para que coincidimos todos un pouco, ver como se pode tamén agora darlle ese salto cualitativo á mostra de curtas, e sabendo que un xigante desas características nos podrá decir o director general ou aconsellarlle que vexa, que viva aquí o que se fai para que el poida vender o noso produto moito mellor. Tamén se presentarán no festival 2 documentais vinculados á localidade. Por unha banda, Mestre de Campións, de Miguel Barreiro, onde se conta a historia dun coñecido ximnasio de Noia. O outro, Idénticas, de Luis Avilés, no que se recolle a vida de Cayetana e Celia, dúas nenas noiesas que sofren heteroplasia ósea progresiva. Aproveitarase tamén a mostra para render unha merecida homenaxe a Ernesto Chao, actor recentemente falecido pola súa vinculación co festival e tamén con Noia.